Sexan benvidos, polo tanto, aquí a Contrastes en Canal Rías Baixas dende o Pazo da Cultura de Pontevedra. Como explicaba hai un anaquiño, imos a plantexar o programa de hoxe en dous sectores ben diferenciados. O primeiro bloque adicado ao que está acontecendo ao redor do caso Sonia Iglesias e o novo xiro na investigación que estamos a coñecer nas últimas horas. E logo falaremos nos restantes bloques do programa do impacto da folga dos funcionarios xudiciais. Vamos co primeiro destes asuntos. A esta hora quero facer esta precisión porque certamente moi importante. Estamos a gravar a media tarde deste mércores día 21 de febreiro. Fago esta matización porque evidentemente poden acontecer novidades importantes nas próximas horas que é imposible presumir, pero quizás, cecais, sea factible imaginar por onde van a ir os tiros. Para eso teño aquí conmigo como invitados esta tarde a Natalia Puga, xornalista, benvida, grazas, compañeira, boas tardes. Moitas grazas por convidarme. De Pontevedra Viva, seguindo fielmente o asunto, ao mesmo tempo que outros compañeiros como tamén Alfredo López Penide, xornalista, benvido, grazas por estar aquí. Boas tardes. Tamén a ti, boas tardes. Compañeiro da Voz de Galicia, ambos os dous están a facer un seguimento moi detallado de todas as novedades do caso Sonia Iglesias e, de feito, estamos a apurar esta grabación porque teñen que salir inmediatamente a cubrir a comparecencia como investigados a declarar na Comisaría de Policía de Pontevedra de Julio Araujo e, atención, é un dato moi suliñable que enseguida comentamos, dun irmán, precisamente, de Julio Araujo, compañeiro sentimental de Sonia Iglesias. E, ademais, temos a voz da experiencia policial, Pepe Freire. Como estás, Pepe Freire? Benvido. Hola, boas tardes. Grazas por estar aquí. Tamén recén chegado, en este caso, de outras ocupacións en Santiago de Compostela. Mantén o seu vencello, o seu vínculo co Sindicato Unificado de Policía e ten, ademais, a experiencia que otorgan máis de 40 anos de actividade policial. É un seguimento moi concreto de moitos feitos, así que con el imos tamén a comentar este asunto. Antes que nada, compañeiros, dentro dun momentiño tedes que ir á comisaría. Sorprendeu a ambos os dous o feito de que citen a Julio Araujo e tamén a un irmán a declarar como investigados? Natalia? A min sí que me sorprendeu. Que o citaran a él podería ser algo que se pudese prever despois dos movimentos que houve xa nas últimas horas, pero que se citase ao irmán, a mí particularmente sí que me sorprendeu. Despois de que se soupese que estaba investigado, sí me teñen comentado pois que xa no pasado pois analizou o teléfono móvil e determinadas cuestións, pero previamente, vamos, eu... De ningún xeito. Alfredo, a ti tamén? Creo que a impresión xeralizada en toda a profesión de periodista, que estamos aí metidos. A impresión é que tarde ou temprano se ia de novo a tomar declaración, xa fosa como testigo o investigado a Xulio Araujo, pero si sorprendeunos a decisión non é da Suiza, sino da policía, porque iso hai que aclaralo. Neste intre, por agora, judicialmente non hai ningún investigado. Por lo menos é o que confirmou ás 2:30 da tarde o propio fiscal jefe. Dixo que non había investigado judicialmente, con lo cual é un investigado a nivel policial, que eu entendo que é para salvaguardar os seus dereitos, que vai acompañado... Pero van acompañados de letrado. Claro, van a prestar declaración con asistencia xurídica. Exactamente. Esta figura, como é exactamente, Pepe Freire? A de investigado. Sí. A de investigado era o antigo imputado. Claro, pero é unha imputación que fai a Comisaría de Policía. Que fai a Comisaría de Policía, que logo tendrá que pasar a disposición judicial e será o xuez, en definitiva, o que ao final diga se efectivamente hai indicios racionales de que se cometeu un feito delictivo en base ás probas que a policía poña á súa disposición ou non. Hombre, neste caso concreto non é un caso aillado. Aquí a colaboración, cando se fixo a intervención donte, dou por sentado, e coido que así é, de que tanto a Fiscalía como o xulgado, aínda que as investigacións estaban declaradas secreto, estaban ao corriente de todo iso. Claro, porque evidentemente o desencadenante de todo isto, lembremos unha vez máis, é que nas últimas semanas ou meses, como apuntabas ti, Natalia, en unha información en Pontevedra Viva, vense desenrolando unha investigación a partires da reapertura das dilixencias por orden xudicial
e ese coñecemento do que se está a realizar é moi estreito, moi reducido, de Fiscalía, un grupo de policías e pouco máis, E pouco non? máis. A maior parte da comisaría, supoño que o comisario jefe e os propios investigadores que están levando a cabo esta investigación, é pouco máis. Pero eu, se me permites, vou ao principio da... Eu fai aquí mes e pico, 2 meses... Sí, falábamos de desaparicións. Coido que lembrarás de que eu insistía unha outra vez, incluso contra a maneira de pensar, lógica por outra parte, das vítimas que estaban aquí, de algúns dos contertulios, de que a policía pois había deixado o tema. E eu insistía unha e outra vez, porque eu sí, o que se sabía é que este tema non se había deixado de lado. A este tema, aínda que judiciariamente se hubiera dado o carpetazo ou se hubiera pechado a carpeta, a policía seguía investigando. Eso sabía eu, porque, en fin, aínda que este xubilado, e durante todos os anos, eu sei que ali se estaban cocendo as faves. Claro, agora, parece ser que as faves xa alcanzaron a temperatura axeitada e agora dá a impresión de que xa vamos a empezar a comer, a ver se podemos comer as favas, non? Ajá, pois estamos a ver precisamente, mentras seguimos charlando, imaxes de recurso dos rexistros realizados principalmente no día de onte, preto de casi 12 horas, hoxe volveron de xeito un pouco sorpresivo. E de feito, comentábamos antes en maquillaxe que ambos os dous, que estivechedes allí un montón, unha chea de horas, igual que os meus compañeiros de Canal Rías Baixas que fixeron esa cobertura, Nacho Limetre, Silvana, etc., que chamou moito a atención que en un momento dado levantaron o campamento, dito así de un xeito absolutamente coloquial, e non quedou nin siquiera un precinto, ni nada, e que hubo oportunidade de acercarse, mirar, etc. E hoxe volven. Un pouco extraño, non? A min chamoume moito a atención, porque normalmente cando un rexistro vai continuar para garantir que se está facendo con todas a Custodia de seguridade, probas, ou claro, o que que non sexa. se está alterando ninguna proba ni nada, pois queda custodiado ou polo menos acordoado, e despois pois, retómase ao día seguinte, porque, bueno, os investigadores teñen que ir á súa casa tamén, non había luz, pero claro, neste caso, chegou un momento onte, a pasadas as 8 da tarde, que todos os axentes se foron, e o propio Julio Araujo, que estivo durante todo o rexistro da xornada de onte, ali presente, marchouse, el pechou unha das cancillas, e hoxe pola mañá volveron. O sea, pasou toda unha noite e boa parte da mañá aquí iso non estivo custodiado. Non, vamos a ver, non é raro, porque non estamos ante un feito que se comete, o sea, unha investigación que se fai ao día seguinte, onde as probas todavía están aí palpables. Onte, seguramente, eu falo de hipótese, como é lógico, seguramente colleron todo aquilo que lles interesaba. E hoxe foron a rematar as probas que tiñan que facer sin que lle deran importancia que alguén anduvera non anduvera, porque despois de tantos anos, se alguén quixera sustraer algunha proba dali, algunha proba evidente, palpable. Sen tempo non foi, non? Sen tempo non foi. Claro. É dicir que tampouco lle dou moita importancia a esa pero cuestión. ti falas de sustraer. Sustraer ou manipular... Non, pero se te poño o contrario, aportar unha proba. Pódese poñer a proba, Claro, pero xa non estaba onte. Pero se foron a sitios distintos. Onte foi o día en que realmente se revisou toda aquela zona donde realmente se colleron aquelas cuestións, aquelas probas que podían ser, a mellor equivocáronse e deixaron algunha que non, pero aquelas probas que evidentemente podían valer para afianzar, ollo, non que lle deran indicio de algo, non, afianzar o que eles xa teñen investigado. Sí, porque aí quería ir eu, precisamente. De seguido oímos escoitar e ver o que decía unhas declaracións hai un momentiño a irmá de Sonia, Mari Carmen Iglesias. Pero antes, que pode ser? É difícil sabelo, pero imaginamos que é algo de fuste, de importancia, que ten de novo a policía, a investigación policial para convencer, persuadir a xuíza titular do número 3 de Pontevedra, especializado en violencia contra a muller, para reabrir de novo o sumario, porque este, sen dúbida, un feito tan chamativo como o rexistro de onte e de hoxe. Pode ser que, claro, isto había... A policía ten que haber posto encima da mesa da Alguna xuíza proba máis para que eso se pudera abrir. Convincente. Algo convincente que ao mellor non nos dá o resultado apetecible. É posible que non sexa así. O sea, eu tampouco quero ahora lanzar as campanas ao voo e dicir, no, estamos xa na resolución final do asunto, non? Pero que ao mellor isto, con algo que suceda, ao mellor dentro de medio mes ou dentro de outro mes, pode darnos a solución final ao problema. Que pensades vos?
É que é moi complicado, non temos todas as pezas do Evidente, puzzle. claro. É moi complicado. Pasamos a facer hipótese. Claro, facendo hipótesis, eu creo que no 2010 nunca pensaríamos nós estar no 2018 sin resolver este caso. Entón, son moitos anos. Facer as probas pasou tamén moito tempo para elas. Non tedes... Non hai un cadáver, non hai un cadáver. Evidente, cando non hai cadáver complica moito. Bueno, pero hai que a aclarar que investigación. isto non está investigado por ningún tipo de homicidio ni nada, está por unha detención ilegal. Claro. Sí, hoxe se falaban de desaparición. Claro, non hai ningún tipo, mellor tampouco fai falta un cadáver, pero eu sí que creo que algo ten que haber novo que dera esta volta, porque a propia xuíza foi a que pedira o arquivo da causa, que chegou o arquivo definitivo dunha audiencia provincial porque houve un recurso da Fiscalía e da familia, pero a propia xuíza que quixo pechalo no ano 2015, agora pediu abrilo. Claro. Por algo algo lle tuvo que poñer encima da mesa a Policía Nacional para que quixera. Ao mellor non é nada contundente e dentro de 15 días se pecha outra vez. O pode que non A mí conduza... non me gusta a palabra que se pecha outra vez. A policía non vai pechar nada. O sea, a xuíza pechou que foi un procedimento, pero a policía non vai pechar nada. Recalco 40.000 veces porque xo fixen aquí na última ocasión. E salín aquí un pouco mosqueado porque non había o ambiente aquí neste plató como a policía non, aparte cando xa viñamos dun éxito pletórico e apoteósico do caso de Diana, en fin, vendido a bombo e platillo, que a policía parece que quedaba. Non, a policía non deixou de traballar desde entonces por unha cuestión moi sencilla, porque é unha espiña que a policía de Pontevedra ten clavada aí dentro. Esa espiña temos que arrincala e sacala. Logo botarlle un pouco de mercromina e que cure, pero primeiro temos que sacar a espiña. Imos a escoitar que decía, hai un intre, Carmen Iglesias, Mari Carmen Iglesias, irmá de Sonia Iglesias, a noso compañeiro Dani García, no informativo que nos precede, miraron un cebo, un pequeno resumo das declaracións que íntegramente ofrecemos de seguido e que, ademais, producíronse tamén gravadas esta tarde antes de que ela coñecera, igual que nós, o que vai a pasar dentro dun rato en comisaría con esa declaración Xulio Araujo e o seu irmá, e tamén pendentes do que poda acontecer en algún outro eido desta investigación. Imos coa entrevista. No ano 2010, Sonia Iglesias desaparecía sen deixar rastro. A súa causa quedou arquivada no ano 2015. Agora, 3 anos despois, esa causa volveu a reabrirse. Estamos coa súa irmá, con Mari Carmen Iglesias. Mari Carmen, antes de nada, moitísimas grazas por atender a Canal Rías Baixas. O primeiro que che quería preguntar é como estades? Bueno, esperanzados de que todo isto, ao final, nos leve a bo término. Vos agardabades que 3 anos despois de que se pechase esa causa se volvese a reabrir por fin? Non, de feito foi toda unha sorpresa. Enterámonos polos medios de que había un rexistro nunha casa en São Mauro, que é propiedade da familia de Julio Araujo. Posteriormente puxémonos en contacto coa nosa abogada, a cal confirmou chamando á Policía Nacional e nos volveu a devolver a chamada confirmándonos que sí, que se estaba levando a cabo ese rexistro, pero non supemos nada ata que os medios nos informaron. Segundo algunhas fontes, esa causa estaba reaberta xa dende había tempo, pero a Xustiza non volo notificou en ningún momento, non? A causa xa levaba, parece ser, aberta bastante tempo, non é así? Bueno, eso sabémolo polos medios. Nos, a nivel oficial, non sabemos nada, ni nos sabíamos que estaba reaberta, o que han salido no que saliu nos medios é que a causa está aberta, o que pasa que se declara todo secreto. Entonces, ni nos sabíamos nós, nin creo que o sabía nin a familia, nin nadie. Con a apertura da causa, entendo que se abre unha nova etapa de esperanza para vos, para botar luz sobre o paradoiro da tua irmá. Sí, efectivamente, volvense a abrir novas esperanzas para poder saber algo en relación coa súa desaparición e esperamos que, despois do rexistro que se fixo ayer, que ademais foi bastante exhaustivo polo que din os vosos compañeiros,
bueno, esperamos que eso teña un bo resultado. Ahora o que cabe é esperar, ser prudentes e a ver que pasa. Neses rexistros de onte, Julio Araujo estivo en todo momento acompañando as forzas da orde. Moitos agardaban que saíse dese rexistros esposado, detido. Non sei se vos tamén agardades iso, porque mantedes o que decides dende o primeiro momento, non que el foi o asasino da túa irmán. Bueno, nos esperábamos iso, pero iso onte non se dou. El creo que acudiu a ese rexistro, según din compañeiros vosos da prensa, que en calidade de copropietario desa casa, si nos gustaría que finalmente se acabase atopando o corpo da miña irmá, e logo a xusticia sería que tendría que, ante a cal tendrían que rendir contra o culpable ou culpables. Nós seguimos pensando o mesmo que pensábamos dende o principio, en que el sabe moito máis do que di, pero bueno, a policía será que ten que buscar as probas e a xusticia facerlle pagar os culpables. Credes que agora por fin si poderá sair a verdade á luz e que el cumprirá a súa condena polo presunto asasinato da túa irmá? Bueno, tenemos que agardar e esperar a ver que resultados dan o rexistro que fixeron onte e as cantidades de cousas que sacaron da casa, que non sabemos tampouco cales son, ni para que son, nin para que sirven. Entón habrá que agardar a ver que pasa, e nuns días pois saberémolo. Quería che preguntar tamén polo fillo da parella, o fillo en común de Sonia e de Julio, un pouco saber cal é a súa situación, porque, bueno, teño entendido que ten sobre 16 anos aproximadamente, e non sei cal é agora mesmo a súa relación co seu pai. Non sei se nos podrías falar un pouquiño deste tema. Sí, o meu sobriño no momento da desaparición da súa nai tiña 8 ou 9 anos, agora mesmo ten 16, é un adolescente, pero non suele falar de nada relacionado coa súa nai, entendo que porque é un tema moi doloroso, e bueno, é un adolescente introvertido, que nin falamos deste tema, sobre todo por eso, porque é un tema moi doloroso. Durante toda a semana vive co seu pai, e os fins de semana sole visitar aos meus pais, o sea, os seus avós. Eso levase facendo así ao largo destes 7 anos e medio, é unha especie de acordo que temos entre ambas familias, e síguese mantendo a día de hoxe. Recentemente tivemos o caso de Diana Kerr. Ti crees que ese tipo de casos tan mediáticos, non, como foi o de Diana, como é o da túa irmán, que un tira polo outro, que a raíz dun caso tan mediático, pois a investigación volveu tomar forza no caso da desaparición da túa irmán? Pois non sei se o caso de Diana Kerr tuvo que ver. En calquera caso, benvido sea esta reapertura, e esperamos que ao final dé os logros que todos esperamos, que se poida lograr encontrar os restos da miña irmán, e, bueno, esperemos, eso que agardamos. Na cidade de Pontevedra, toda Galicia en definitiva, o apoio que sempre se vos trasladou a ti e a toda a túa familia tras a desaparición de Sonia foi evidente durante todos estes anos, un apoio que continúa agora, verdade? Sí, o apoio da cidadanía de Pontevedra foi dende o minuto 1, sigue a día de hoxe, o cal agradecemos enormemente, porque sin ese apoio sería moi difícil estar aquí 7 anos e medio despois. Moi ben, pois Mari Carmen Iglesias, moitísimas grazas por atender a Canal Rías Baixas. Gracias a vos. É a entrevista que fixo o noso compañeiro Dani García, concretamente a Mari Carmen Iglesias, esta tarde, a piques de tomar un avión camino de Madrid, onde, como nós, enterarase do que aconteza esta tarde noite a partir da toma de declaración en condición de investigados de Xulio Araujo e o seu irmán, David, que están citados na comisaría de policía de Pontevedra. Ti publicabas un dato moi chamativo, Natalia, é que hai meses que precisamente a policía motivou que a xuíza que leva o caso abrira de novo as dilixencias, porque, o que preguntaba antes a Pepe Freire, hai algo, digamos, importante de abondo que motive precisamente ese novo interese, non?
É unha información que Alfredo tamén publicou, que é que existe un informe policial que chegou á Fiscalía e ao xulgado hai xa meses, a mediados do ano pasado, e que ese informe policial ten que ter algo contundente, ou damos por feito que tenga algo contundente, porque motivou que se reabrira a causa. Dende aquela fixéronse, xa se practicaron varias dilixencias e Que aí non trascenderan. que non trascenderan porque se decretou o segredo das investigacións e de feito ao estar en segredo ni siquiera as partes que estaban personadas na causa tiñan que ter coñecemento. Claro. E aí iba para precisamente porque suliñaba Mari Carmen Iglesias insistía en que eles non tiñan absolutamente información ninguna do que acontecera no día de onte co espectacular rexistro e, por suposto, cos feitos que subsiguen. Digamos que o segredo xudicial está a protexer unha investigación moi sensible na que precisamente a propia presión dos medios de comunicación, e non só os locais, había que ver hoxe as cadenas nacionais e as tertulias e demais, estamos a realizar en torno a este caso. Eu non creo que sexa presión mediática. Eu creo que os xuíces e a policía son maiorcitos e saben que non teñen esa sensación de presión mediática. O que sí creo é que son unhas dilixencias, é a miña opinión, sobre algún aspecto que no que a policía sospeita que pode algún investigado modificar. Que sexa algo que está aí, pero que si saben que están investigando sobre eso, pode modificarse. É o único que podo entender, é o único que me explico. A presión non é. A presión, os xuíces, fiscais e policía están por enriba desas cousas. O sea... Por certo, falando de policías... O que pasa, perdón, sí. O que pasa é que fai moito daño sobre todo esos programas de televisión, esas tertulias mañaneras, fan un daño tremendo a... Non a policía nin ao xuez, que, como tú ben dices, Alfredo, pasan de toda esta cuestión, pero sí crean opinión pública nun sentido determinado ou non. Por eso eu insisto unha outra vez en que a opinión pública trasladouselle a creencia de que a policía pois habíase dado de carpetazos o asunto cando, bueno, aí están as probas. Eu alegro-me moitísimo. Eu, onte, cando me enterei isto, levei unha alegría, levaría maior alegría primeiro se aparecera o corpo de Sonia, eso por suposto, e logo que se identificara o autor ou autores do feito, que eu son da creencia tamén de que un solo é difícil que o poida facer, un solo, pero bueno, non son eu quen ten que decidir. Pero esa percepción tamén pode achacárselle aos propios investigadores, por non ser máis externos, exteriores, externalizarlo máis cara á opinión pública. O meu mutismo que está rodeando toda a investigación, eu entendo que ten que ter determinado mutismo, pero... Unha vez que onte saiu o que saiu, despois do despliegue policial, eu creo que habería que haber alguén dado a cara e dicir, mira, estamos facendo isto, e por isto. E non podo ler nada máis. Unha comparecencia, como se fai sen preguntas, sí, acordada coa xuíza e coa fiscal. Eso que cando hai un secreto por parte da xusticia, eso hai que mantelo. Nin o comisario, nin a subdelegado, nin o goberno, por eso digo que hai que falalo, pero se fala coa Suiza. Entonces, claro, a Suiza se autorizase a facer esas manifestacións... Pero para que autorice hai que preguntalo. A min, sabedes que son un libro aberto, moitas veces. Sabedes que eu son un libro aberto. Se eu supera algo desto, teda a funda creencia de que eu non me lo iba a contar. Unha última cuestión que tedes que marchar e teño que seguir con outra parte do debate. Serafín Castro, un bello compañeiro seu de excomisario da Unidade de Delitos Violentos da Policía da UDEF. Paisano, ademais. Sí, ademais paisano. Dixo hoxe, non en un, sino en varios medios de comunicación, que está na absoluta certeza de que si se están a adoptar este tipo de medidas neste intre, por parte do xuzgado e por parte da policía, é porque estamos na dirección axeitada para o esclarecemento do caso. Estou completamente de acordo. Se non a resolución definitiva, si no camiño dereito de cara a esa resolución definitiva. Estou completamente de acordo con él, sí. E él isto sabe un pouco, claro. E vos, e así rematamos? A miña percepción persoal é que definitiva non. Que sí que se poida chegar a avanzar, vale, pero a miña percepción persoal, que tampouco está fundada en nada, a esta hora da tarde, claro, matizamos, que non é algo que este fundada, é que hai un segredo desa actuación. Evidente. A E ti, Alfredo, rematamos xa? Eu creo que ainda lle queda un anaquiño? Un longo recorrido. Un longo recorrido.
Grazas, compañeiros, que sexa leve, tedes chollo de abondo, nas próximas horas. Moitísimas grazas, como sempre, Pepe Freire, por estar aquí connosco, alumbrarnos coa túa sabiduría e experiencia. E a todos vos, enseguida, voltamos aquí en Contrastes, hoxe o segundo e o terceiro bloque, xa dedicados ao asunto que inicialmente convocaba este programa de hoxe, a folga de funcionarios judiciais, pero claro, antes tiñamos que falar necesariamente deste outro asunto tan trascendente na opinión pública pontevedresa. De seguido volvemos. E seguimos en Contrastes agora para falar do outro asunto que nos convoca hoxe aquí en Canal Rías Baixas, o impacto que está a ter a folga de funcionarios xudiciais desde hai semanas e de xeito moi sobranceiro, especialmente nas últimas dúas. Hoxe, tal día como hoxe, mércores, están rotas as negociacións. Entendo que están rotas as negociacións. Será a miña primeira pregunta precisamente para 2 dos 4 invitados que agora están a ocupar as sillas, as cadeiras, quería decir, que deixaron baleiras os nosos anteriores interlocutores. Están con nós Marta Mariño, que é xefa territorial de Vicepresidencia, o departamento que está precisamente a negociar cos funcionarios. Gracias, Marta, por estar aquí connosco. José Nilo Fernández, dun dos sindicatos funcionario judicial e un dos sindicatos, representante, quero decir, dun dos sindicatos que están precisamente no comité de folga, concretamente SPJ Uso. Que tal, Nilo, como estás? Benvido. Hola, boa tarde. Grazas tamén por estar aquí connosco. E dous representantes profesionais de dous sectores, precisamente, que están tamén como unha meirande parte dos cidadáns que tiveran algún asunto pendente en xuzgados ou en rexistros nestes últimos días, e ambos os dous tamén están, supoño, a ter as súas consecuencias no ámbito profesional. Son Pedro San Juan, vicedecano do Colexio de Procuradores de Pontevedra, benvido, grazas por estar aquí connosco. Muchas gracias, buenas tardes. E Alberto Lastres, que é abogado e membro da Xunta de Goberno, concretamente, chama moitísimo a atención, deputado segundo, algún día explicarán vostedes por que esa denominación. Bueno, membro da Xunta de Goberno do Colexio de Abogados de Pontevedra. Con os 4 imos falar precisamente no segundo e terceiro bloque deste Contrastes de hoxe, deste impacto da folga de funcionarios judiciais. O primeiro, antes que nada, pregunta para a Administración e os traballadores. A esta hora da tarde do mércores día 21 siguen rotas as negociacións? Están rachadas as negociacións? Ou se está a falar en algún sitio en Santiago de Compostela, Pontevedra ou algún outro naquiño de Galicia? Bueno, o primeiro que entendo que creo que debo decir é basicamente que pola parte da Administración as negociacións se manteñen postas en riba da mesa a disposición dos sindicatos. A oferta, sí. Que son os sindicatos os que neste trámite de negociación se levantan da mesa e rachan tanto non solamente coa oferta que parece que está en conflicto, senón co resto das propostas que sí que parece que, se queremos miralo dende un punto de vista constructivo, sí que parece que están xa preparadas para chegar a bo porto. É dicir, que non hai negociación neste intre e o que está vostede a suliñar é que a culpa de que non haxa esa negociación, de que non continúe, sería dos representantes laborais. Porque son eles os que se levantan da mesa. Señor Fernández. Bueno, eu quero empezar dicindo que mal empezamos este debate e cando xa empezamos con medias verdades e non con mentiras. Eso quere decir que os sindicatos estamos dispostos a negociar e, bueno, aquí mismo invito a Administración a fixar unha data para negociar, non para manipular a información, que é o que intenta facer a Administración. Explico isto. Onte estuvemos, non sei, unhas 10 horas negociando, entre comillas. Llevan un cheo de horas. Antonte, outras 10 horas. Sí. Pero todo iso é de cara á galería. De cara á galería no sentido de que a Administración non ten ninguna intención de negociar. A súa única intención é manipular a opinión pública e decir que somos nós os que non queremos negociar. Eso pasou realmente. Marta non estaba ali, pero os seus compañeiros, como non dudo que está ben informada, dixéronnos textualmente que eles non iban a sair. E por que non iban a sair? Porque non querían dar a cara a opinión pública, porque sabían que estaban as cámaras esperándoos para facer a foto. Nos dixemos que queríamos negociar e non nos íbamos a levantar. Vostedes culpan da situación, digamos, o componente político da negociación, o vicepresidente, o director xeral de Xustiza, entende que é unha cuestión de índole política, e non técnica, ou non de, non sei, de detalles, de números?
Bueno, eu chegado a este punto debo de culpar da situación empezando por o señor Feijóo, seguindo por o conselleiro de Xustiza e vicepresidente, o señor Rueda, porque entendo que o conflito está chegando a un momento xa moi delicado para a cidadanía. E deberían de tomar cartas no asunto e dedicarse a negociar, non a manipular a información. Eso é o que nos entendemos e xa digo, repito, así yo digo a Marta, eu desde agora mismo os invito a negociar, a sentarnos, a negociar, non a xuntarnos, porque para xuntarnos como estos días simplemente a estar reunidos, son cousas distintas, unha cousa é estar reunidos e outra cousa distinta é negociar. Dous datos, enseguida responde. Dous datos. Cantos funcionarios judiciais hai na Comunidade Autónoma de Galicia? Preto de 2.800, 2.750 aproximadamente. O importe da reivindicación salarial que eles fan e a contraoferta que realiza a Xunta de Galicia están tan lonxe como dá a sensación lendo precisamente e escoitando? É a pregunta para ambos os dous, non se preocupen. No, pero... están tan lonxe como dá a sensación que estamos a ver precisamente nos medios de comunicación? Bueno, directamente, digamos, a suba, se queremos falar de números e falar directamente... Non moitos, porque a xente vai desconectar inmediatamente. A Xunta de Galicia está planteando unha suba de 1.000 euros, unha media entre 816 euros e 1.000 euros anuais entre os distintos corpos. Hai 3 corpos de funcionarios, mentres que a administración, digamos, pola parte dos sindicatos, se está planteando unha suba notablemente superior, vale? Deixote a ti, pero bueno, falan de 2.700 euros frente a esa suba que se propón e que xa está en riba da mesa. A mí, antes de entrar, incluso de entrar nos temas da cuestión máis conflictiva, me gustaría ser constructiva e falar un pouco das cousas que están esperando para ser pechadas encima da mesa, dos avances que xa forman parte das propostas dos sindicatos e que xa están en riba da mesa para ser asinadas, mentres que a xente está nos xulgados esperando e os funcionarios sen cobrar día a día o seu salario. Hai acordos na proposta presentada polos sindicatos polo que se refería aos descontos das ITs, están en riba da mesa... Non é certo. Bueno, está a proposta en riba da mesa de someter a negociación e de esperar a negociación que se está intentando. Aí estamos de acordo. Vamos a entrar en detalle de puntos, pero sí que é certo que dos 5 puntos que se plantearon nun primeiro momento nesta negociación, 4 está dada unha resposta. Totalmente mentira. Consolidación de efectivos, esos recortes, está previsto que se incorporen 43 novos reforzos que se fagan fixos na Administración de Xustiza, se propón creación de novos postos de psicólogos, creación de novos equipos... Non son de Xustiza os psicólogos. Bueno, non son de Xustiza, pero participan na Administración de Xustiza. Os abogados tamén participan e non son funcionarios de Xustiza. Equivócome se digo que a gran diferenza é a cuestión salarial. Equivocaste, sí. Sí, é que teño medo que se metan vostedes no detalle, entón inmediatamente imos desconectar todos os demais. Si me permites en 30 segundos, si vos lo explicaría. Pensen na meirande parte dos espectadores. De cara ao cidadán para que nos entenda. E logo te enseño eu o meu cuadriño. Eu non dubido en que Marta teña afán constructivo, porque de feito coñecémonos fai tempo, temos negociado certas cousas e sempre chegamos a acordos. Cousa diferente é que ela teña poder para tomar certas decisións. Vale. Vamos a ver, reducir este conflito a unha cuestión económica é levar o conflito á parte que quere a Administración. A Administración, eso é o que quere facer ver o cidadán. Pero é hoxe en día o gran obstáculo para chegar a un É acordo? un obstáculo dos 5 que temos. Hai 5 obstáculos. Vale. Dos 5 obstáculos, decía Marta, por exemplo, co tema da discriminación sanitaria, non pedimos unha subida salarial, eso para empezar. Pedimos a equiparación coa media nacional. Con respecto á discriminación sanitaria... Dos funcionarios de Xustiza de outras comunidades autónomas. Que non somos funcionarios da comunidade autónoma, somos funcionarios nacionais. Vale, con respecto á discriminación sanitaria que falaba Marta de que daba por feito un acordo. Ben é certo que a Administración nas mesas dá por feito que en Madrid, no Ministerio de Facenda, se vai a resolver ese tema como moito no mes de marzo. Pero non é menos certo, Marta non estaba ali, pero bueno, estaba Juanjo, director xeral de Xustiza, o director xeral de Función Pública, etc., que nesa mesma mesa eu lle dixen que si eles o teñen tan claro que se vai a solucionar en Madrid no Ministerio de Facenda, que nos deran un compromiso por escrito de que nos equiparaban, que é o que pedimos, equiparación co territorio ministerio,
con Aragón, con Navarra ou con calquera desas comunidades autónomas que non sufren descontos do 50% do seu soldo por estar enfermos. Nos pagamos por estar enfermos. Eso é o que chaman vostedes discriminación sanitaria. Eso é a discriminación sanitaria. De acordo. Que non teñen, por outro lado, os nosos compañeiros de traballo, que son os xuíces, os fiscais, os letrados da Administración de Xusticia, nin os propios compañeiros de Navarra, Aragón e o territorio ministerio. Vale. Dase ademais a circunstancia, isto entende perfectamente o cidadán que sufre todos os días as consecuencias do mal funcionamento da xustiza, por eso que as nosas reivindicacións, si as conseguimos, repercutirán no beneficio nun servicio público da xustiza de calidade. En Galicia, aparte de descontársenos por as baixas, eu recoñezo que a Administración se preocupa por os nosos recursos públicos. Explico esta afirmación. A Xunta de Galicia, aparte de descontarnos o 50% do noso salario, non cubre a maioría das baixas. Eso Marta non creo que me vaya a negar, non as cubre, pois durante un tempo mínimo, durante un mes, nunca se cubren. O sea que aforran doblemente cartos. Cando nos incorporamos a traballar dunha enfermedade, dunha gripe, por exemplo, ademais de ter o montón de papel esperando por nós, pois a Administración descontou o noso soldo e por encima non cubriu esa praza. Vale? Entón, bueno, pois, eso creo que é evidente que é unha discriminación sanitaria. Bueno, a ver, o tema das, agora acabas de decir, digamos que estamos a falar con xente que sabemos que son funcionarios de xustiza, hai xente que non é funcionario de xustiza e hai unha afirmación que a mí me parece un pouco peligrosa cando dis que se desconta o 50% do salario, cando estás enfermo. Os funcionarios de xustiza na administración da nosa comunidade autónoma son funcionarios traspasados, transferidos, digamos que é unha... Eso tampouco é así. Se están suxeitos... Eu son funcionaria da administración da Xunta de Galicia, eu son funcionaria da Xunta de Galicia, e a min me descontan, vale? A mí me paga a Xunta de Galicia, a ti quen te paga, Nilo? Vamos a ver, explico. Vale, os salarios que se descontan cando unha persona está enferma con arreglo a unha disposición en un decreto de ITES no que se regula as situacións de baixa médica, se desconta un 50% ata o terceiro día, despois un 75% e despois o 100%, o sea, non se desconta nada. Digamos que afectan a todos os funcionarios da administración da Comunidade Autónoma Galega, incluídos os funcionarios de xustiza, a quen lles paga a Caixa Única da Comunidade Autónoma, de onde salen todos os recursos, porque este aumento salarial que estades a solicitar, que eu, cando ti me digas como moderador, podemos facer un comparativo de como está agora en riba da mesa a proposta e que supón ese incremento. Vexo que as directrices son enfocar o tema no tema económico. Bueno, as directrices é que o que basicamente podo meterme nas outras melloras que se plantean nos outros acordos que están encima da mesa, que non son esos 5, e que dos que solamente queda o aumento dunha parte do salario. Teño a sensación de que se entramos en ese debate vai ser interminable, imos reproducir aquí unha mesa de negociación e a meirán de parte non nos imos enterar absolutamente de nada. Enseguida entramos na cuestión económica, pero permítanme un pouquiño de oxíxeno, verdade? Porque senón é todo imposible. Pedro San Juan e Alberto Lastres, a sensación que tedes vos como profesionais, non quero que opiñedes sobre un problema que evidentemente a administración e funcionarios, non vou a meteros en ese lío, non? Pero que sensación tedes? Que están máis cercanos do que parece de chegar a un acordo ou imos para rato e como consecuencia esta folga vai seguir tendo un notable impacto na vosa actividade profesional e na actividade xudicial da Comunidade Autónoma de Galicia? Pregunta para ambos os dous. Pedro. Yo pienso que están próximos a un acuerdo. Siempre está lo que hay que decir en la galería, ni lo está para decir lo que tiene que decir, y Marisa lo mismo. Yo creo que sí, que están para llegar a un acuerdo. Y hay que recordarles que un buen acuerdo, siempre en un buen acuerdo, ninguna de las partes sale contenta. Sí, por supuesto. Es una cosa muy importante. Nosotros sí que estamos rezando para que llegue a un buen acuerdo, porque sí que tiene efectos, no solo para los ciudadanos, sino también para nosotros. No en este periodo, que quizás sea corto, pero una prolongación de esto sí que tiene también efectos, puede tener efectos económicos para nosotros también. ¿Y para los abogados, Alberto? Sí, a ver, nosotros evidentemente no vamos a discutir, solo faltaría el derecho de huelga, que por otro lado está recogido constitucionalmente en el artículo 28 de la Constitución. Curiosamente,
no está desarrollado por ley orgánica como correspondería hacer, es una tarea pendiente para la Administración. De muchos años. Sí. De muchos años, Sí, que haya una auténtica y verdadera Sí. ley de huelga que realmente vaya, lógicamente, recogiendo todos los pronunciamientos del Tribunal Constitucional que ha habido en este sentido, pero a partir de ahí pues tendría que haber una legislación específica. Nos preocupa especialmente el ciudadano. El ciudadano es finalmente el que está sufriendo los efectos, de momento no devastadores, de esta huelga, pero desde luego si se prolonga sí que van a ser unos efectos que obviamente los ciudadanos sufrirán en carne propia. En este momento ya hay unos cuantos que lo han sufrido, no solo porque sus juicios en los que tuviesen intereses directos se hayan suspendido, sino incluso aquellos ciudadanos que hayan sido llamados a algún juicio, pues, claro, en calidad de testigo, claro, o incluso de perito, claro, y que han incluso comparecido en el juzgado y no ha habido porque tiñan a obriga. juicio. Claro, no, tiñan a obriga de compareceron, sabedores de que probablemente non habería. Claro, e non se lles puido pois comunicar esa suspensión previamente. Isto é pois evidentemente un quebranto. Debo decir que o Consello de Avogacía Galega, que é o órgano que aglutina os 7 colexios de abogados galegos, xa pois publicou unha nota de prensa no sentido pois de apelando a que as partes se entendan, facendo ver esta obviedade que é o quebranto que está supoñendo para os cidadáns. Despois, se queres, falamos tamén do quebranto que supón para os profesionais, pero penso que no primeiro lugar temos que falar dos cidadáns e dende logo, pois, animando as partes a que o conflicto sexa o máis curto posible e que a solución, como decía moi ben Pedro antes, pois sexa a que mellor pois acolla as pretensións de ambas partes. Por certo, José, Nilo, cantos días exactamente levamos de folga? Porque a folga, digamos, foi intermitente inicialmente e agora é continuada, correcto? Bueno, antes da folga intermitente houve moitos avisos a centos de escritos presentados para negociar. Logo houve 3 avisos que foron 3 días soltos de folga para intentar negociar. Foi imposible, a Xunta solo se sentou con nós que non a negociar, a reunirse, despois de estar nunha folga indefinida que empezamos o día 7 de febreiro. Vale, o sea que levamos, por lo tanto, pois, levamos 2 semanas. Exactamente. Isto, como ben decía Alberto, ten unha repercusión grande para o cidadán, nos somos conscientes delo. Tamén decimos que somos responsables, aínda que a Administración intente poñernos a opinión pública en contra, e que nadie dubide que os servicios mínimos establecidos, a pesar de que foron autoimpostos e son excesivos, vanse a cumplir e nadie vai a quedar con algo urxente sin facer, sin ninguna duda. Tamén é certo, e iso tamén temos que destacalo, que os funcionarios tamén estamos a facer un grande esforzo. Eu traía aquí, entre outras cousas, a miña última nómina, por exemplo, onde temos uns descontos de entre 70 e 90 euros diarios por estar de folga. Estos nos tempos que corren, onde moitas familias dependen dun único soldo, pois hai familias que xa están pasar mal por esta situación, pero non se trata de cartos, non se trata de discriminación sanitaria, trátase de dignidade. E a dignidade, con esta xunta xa perdemos fai tempo, pero Antonte, por exemplo, o director xeral de Función Pública, traspasou todas as barreiras dicindo expresións como se non estades a gusto concursada de outra comunidade autónoma, expresións como que estaban a facer un gran negocio que a nosa folga, aforrando moitos cartos, e, bueno, por eso, fulminantemente, pedimos tanto a súa dimisión como que o apartaran desta negociación. Evidentemente, a estas alturas, non vou pedir a dimisión de Marta porque creo que non procede, pero sí a do conselleiro, a do director xeral, Juan José Martín Álvarez, e a da subdirectora tamén, a de María Dolores Sáenz. Van quedar sin interlocutores na mesa. Bueno, si nos queremos interlocutores válidos en este caso, considero que ningún deles, o señor Rueda non teño o prazer de coñecelo porque nunca dou a cara, leva 9 anos como conselleiro de Xustiza, non o coñecemos. Eu sempre digo, o ministro, por exemplo, a nivel nacional, séntase cos sindicatos. Aquí o señor Rueda nunca se sentou con nós, nunca. Ninguna vez, nin neste conflito. Enseguida volvemos ao asunto económico que di vostede que non é o único, pero que teño a sensación de que é a madre Anaído Cordeiro. Pero antes que eso, Marta,
o impacto que está a ter a folga na actividade xudicial, como se valora desde a perspectiva precisamente da vicepresidencia da Xunta de Galicia? A ver, o importante, non podemos deixar de mirar o que está pasando, non? Evidentemente, nos desde a Administración o que intentamos é fixar Servicios mínimos. dentro do respeto máximo do dereito á folga, uns servicios mínimos que se mirades na orde de fixación dos servicios mínimos é especial, vale? É especial porque valora a especial situación dunha folga co carácter de indefinida, a situación de moitos xulgados que están, digamos, situados noutras zonas e reforza eses servicios mínimos que sabemos que incluso con esos servicios mínimos a situación dos administrados é moi complicada e que os propios sindicatos non estaban de acordo con esos servicios mínimos, o recurreron diante por excesivos. Imaginadevos como serían se non se seguísemos, digamos, un pouco os criterios dos sindicatos. Eses servicios mínimos, sobre todo, estaban a garantir, unha pregunta para todos, pero supoño particularmente para Nilo e para Marta, están a garantir, sobre todo, a atención o cidadán en rexistros moi sensibles, como pode ser o rexistro civil, violencia tamén, cuestións de violencia de xénero, menores, sí. Temas, digamos, no que a perda do dereito non supoña unha, digamos, unha desventaxe, un quebranto para a propia persoa, non? Temos varios exemplos, de feito, a mí me gustaría incidir no tema dos servicios mínimos, porque a mí me parece moi importantes que poñelo de manifesto, que calquera cidadán que acceda a un xulgado e se atope co que o seu trámite non pode ser atendido porque parece que non é servicio mínimo, que se dirixe ao letrado, que se dirixe ao xuíz e que se queixe. Digamos, hai un canal para facer a súa queixa e decir que eu creo que isto é servicio mínimo. A normativa que regula os servicios mínimos é unha normativa específica que para cada tipo de xulgado define que é o que se considera servicio mínimo, vale? Os funcionarios da Administración de Xustiza que están a facer os servizos mínimos están a facelos, pero o que cualifica cando un trámite no que se plantea alguna dúbida é ou non é servizo mínimo debería ser o letrado ou o xuíz ou o fiscal en cada caso. Entón eu invito tamén aos administrados que están sendo perjudicados neste caso a que manexen esa posibilidade, ese dereito a reclamar. Cumpre, é unha pregunta para ambos os profesionais, por suposto tamén logo para Nilo, cumpre algún tipo de resarcimento, algún tipo de reclamación, si un cidadán se atopa precisamente con unha circunstancia desa natureza? Imaginemos, quere tramitar un certificado matrimonial, un certificado de defunción, e non pode porque atopa que está o servizo en folga. Cabe algún tipo de reclamación e de resarcimento ou non? Yo pienso que sí, pero Alberto debe estar más preparado, porque ejerce de letrado y yo de procurador. Difícil. Difícil que prospere. Difícil que prospere. Podese, evidentemente, facer a reclamación, hai o que é ben coñecido como a responsabilidade patrimonial da Administración, pois cando as actuacións da Administración pois deveñen nun presuizo para o cidadán, este pode reclamar e pode obter unha compensación. Que sucede? Que aquí, pois, obviamente, a Administración alegaría que non é a súa responsabilidade, sino que é responsabilidade de terceiras persoas. Claro, co cual, pois, o resarcimento do cidadán que está pois a sufrir en primeira persoa pois o que pode ser o quebranto pola falla deste servizo básico que é a xustiza, pois probablemente non sexa compensado. Nilo, os funcionarios están a garantir eses servicios mínimos? Por suposto que sí, vamos a ver, eu vexo que a Administración ben disposta a falar de temas que son superfluos como este, en todo caso a normativa de servicios mínimos é interpretable, pero que nadie dubide que se están facendo moitas máis actuacións das que están determinadas como servicios esenciais, porque no momento en que se pide un certificado de defunción, por poñer un exemplo, que en principio non é servicio mínimo, si sería servicio mínimo unha licencia de enterramento, para que o cidadán me entenda. Se o funcionario de turno, o 95% dos funcionarios, lle explicas o motivo por o que che urxe, sin ninguna dúbida que cho vai a entregar, aínda que normativamente sea dubidoso que sea servicios mínimos. E así está a pasar cas fes de vida. O tema das fes de vida que se está falando moito a nivel prensa, vamos a ver, unha fe de vida entregache a un notario, pero para ir ao notario tes que levar
cartos na carteira. Entón, na maioría dos registros civiles, aínda que é interpretable, porque a normativa de servicios mínimos evidentemente non detalla todo o que pode pasar no día a día dun xulgado, é interpretable, no 95% dos registros civis galegos estás entregando as fes de vida, vale? Entón, bueno, creo que con isto, creo que ese debate sobre os servicios mínimos, creo que xa podemos saltar e pasar a temas que considero máis importantes. Os servicios mínimos están recurridos, son abusivos dun 40-45%. Vale, de acordo, Nilo, pero permítame que modere o debate. Perdón. Non pasa nada. Imos falar da cuestión salarial que é, sen dúbida, moi importante, pero como é un tema que vai levar tempo e quedan exactamente minuto e 9 segundos para rematar o primeiro bloque, deixo para o último, vale? De acordo? De seguido abordaremos aquí, ganamos este tempo e abordaremos aquí, en contrastes, ese último ángulo precisamente desta folga dos funcionarios judiciais. Ata agora mesmo. E seguimos en contrastes, entramos no terceiro e último bloque, quería decir, deste programa de hoxe. No primeiro falábamos do novo xiro que ten a investigación do caso Sonia Iglesias, e no segundo, e tamén aquí no terceiro, estamos a falar do impacto que está a ter a folga de funcionarios judiciais que cumpre xa 2 semanas como folga indefinida, ademais dos paros anteriores que se registraron entre os traballadores deste sector. Decía vostede, Nilo, José Nilo Fernández, representante de SPJ Uso, que son preto de 2.500 os traballadores. 2.800, pero bueno, quero decir que eu hoxe estou aquí non representando o sindicato maioritario que é SPJ Uso, estou representando os 2.800 traballadores que ti estabas mencionando. Fantástico. Os 2.800 traballadores, que suba salarial queren exactamente? Bueno, vamos a entrar no terreo da Xunta. Imos entrar no terreo dos cartos, que é o importante. Na último amago de negociación, porque non houve negociación real, nos pedimos unha equiparación salarial que non aumento, que se traduciría en 100 euros no ano 2018 para cada traballador mensualmente, sí. Cando está a falar de 100 euros. Lineais, eso, bueno, ten unha explicación que logo vola 100 euros para o ano 2018, 75 para o 19 e 50 para o 2020. Os sindicatos somos conscientes de que negociar implica, en certos momentos, pois ter que ceder en parte, evidentemente. Nos o que queremos é unha equiparación coa media nacional. Coa media nacional, que eso implica que o complemento autonómico en Galicia está establecido por orden do 2010. No 2010 estábamos por encima da mitad da táboa. A día de hoxe somos a última comunidade autónoma en complemento autonómico. Que é o complemento autonómico, perdóneme? É a parte do noso salario que se establece por a Xunta de Galicia. O sea, nós temos, como somos corpos nacionais, que eso non o vou a discutir para non perder o tempo, pero bueno, Marta seguía insistindo que somos da Xunta, eso é mentira, eso establece a Lei de Emprego Público de Galicia, é dicir, unha creo que parte non hai dúbida. do salario dun funcionario judicial en Galicia está establecido por unha normativa de ámbito nacional. Por unha normativa autonómica. E unha parte complementaria pola Xunta de Galicia. Exactamente. Entón, a suba que vostedes piden ten que ver coa parte que paga a Xunta de Galicia? Sí, o resto establecese a nivel Madrid para todo o Estado. Logo, na parte autonómica é onde están as grandes diferencias, e bueno, por exemplo, no País Vasco teñen un complemento de cerca de 1.000 euros. En Galicia temos un de 435. Outro exemplo que a mí me gusta especialmente, o de Cantabria, porque non é nin o primeiro nin o último, está na mitad da táboa, é unha comunidade do norte similar a Galicia, etc. Ten un complemento autonómico dende o ano 2008, non dende o 2018. Eso quere decir que o levan cobrando 10 anos. Dende o ano 2008 de 620 euros, 35% superior aos 435 que temos en Galicia. Por que están tan mal pagados entón os funcionarios judiciais en Galicia? Bueno, eso é o que fai a Xunta de Galicia. Que explicación dá vostede? Que explicación dou eu? Bueno, a Xunta de Galicia nunca invertiu un peso na xustiza, nin no servicio público, nin nos funcionarios, nin nada. Desprecianos continuamente, bueno, pois así chegamos a esta situación de folga indefinida. Nos, xa digo, pedimos estar na mitad da táboa máis un, por así decirlo. Non queremos ser menos que a ninguén, tamén teño aquí que me decías antes que traía moita documentación, pois bueno, entre outras cousas, entre esta táboa onde se establecen os complementos autonómicos de todas as comunidades, terminando con Cantabria, os 620 euros son un 35% superior ao complemento galego. Bueno, é curioso, cando menos, que o porcentaxe que cobra na súa retribución de máis o señor Feijóo tamén é un 35% superior ao que cobra o señor Revilla. Non sei por que os funcionarios non temos esa mínima diferencia. Ben, entón,
100 euros, 75 e 50 nos seguintes 3 anos. Para estar por encima da mitad da táboa. De acordo. E cal é a oferta da Xunta de Galicia, Marta? Bueno, partir dunha premisa, primeiro, o que chaman o complemento autonómico transitorio, para que a maior parte da xente o entenda, claro, por favor. O que noutros salarios, digamos, noutros se chama o complemento específico, vale? É algo similar ao complemento específico que na Administración de Xustiza, dado que os funcionarios da Administración de Xustiza non teñen unha relación de postos de traballo, non pode ser definido como complemento específico, é un complemento autonómico transitorio. En segundo lugar, o complemento autonómico transitorio, que chamaremos CAT, non é o que paga a Xunta paga todo o salario, vale? O que pasa que o importe das retribuciones que non son complemento autonómico transitorio, productividade e gratificaciones extraordinarias, veñen definidas polo Estado. Estas tres tipos de retribución, entre os cais está o complemento autonómico, os define a Xunta, vale? A proposta da Xunta ven limitada por unha norma, vale? De maneira que a Xunta non se ve imposibilitada legalmente, vale? Para aumentar máis do previsto na lei de presupostos. Vale? A oferta que fai a Xunta e que se di e que ademais é público notorio que é a oferta que plantea e que pon encima da mesa e que non pode modificar, non pode facer nada no ano 2018, empeza no ano 2019. En Madrid, para que vostedes non sepan, a Comunidade Autónoma de Madrid aprobou un aumento salarial similar ao que eles están pedidos e está recurrido. Recurriu, non sei, está recurrido. Porque é ilegal, vai contra unha norma que impide un incremento por encima dun tanto por ciento fixado na lei de presupostos. En Asturias todavía non está recurrida, pero a interrupción, en este caso, tendo un abogado e un procurador, todos sabemos, ademais, que os recursos unhas veces gañanse e outros pérdense. O que sí é certo, e non me vas a discutir, é que en Asturias, en Madrid, se está cobrando con efectos xaneiro de 2018, en Asturias 163 euros de subida, e en Madrid, pois de memoria ahora non o sei, pero podo che dar o dato. Bueno, paso a darvos información da oferta. Con respecto, perdón, solo unha aclaración. En eso sí que dixeches unha grande verdade. O complemento autonómico transitorio ou complemento específico, como dixeches, o complemento específico chámase nas autonomías onde hai a nova oficina judicial. Algo que é un progreso para a Administración de Xustiza e para o Servicio Público. En Galicia, como non se invirte un peso na Xustiza, nin a temos, nin a vamos a ter, por o que se ve. E somos das poucas comunidades tamén que non a temos. Está en Cal é a curso. oferta económica da Xunta? Se propón unha subida de 90, 76 e 68 euros a partir do 2019. Porque no 2019... No, a ver. 19... No, esa cantidad é mentira totalmente. A ver, deixamos que fale. Déixame falar. Vamos a ver, eu quero falar de números, vale? De números. E de datas. E de datas. A partir do 2019, vale? A suba ata o 2020, vale? Vai ser progresiva, dentro da propia responsabilidade da Administración. A Administración da Comunidade Autónoma non pode facer unha suba irresponsable e ilegal, según o criterio da Xunta, tal e como acabo de decir, porque non está permitida polos presupostos, vale? Non sei por que permiten os políticos a subida do 7,5% que foi 2 anos consecutivos. Marte, ti sábelo. A ver, agora mesmo, efectivamente, o complemento autonómico que reciben os funcionarios da Administración está en 430, creo que son 435 euros, e 9,80 de productividade. Ben, a oferta da Xunta é unha suba diferente para cada corpo, vale? Para os corpos de xestión, que son os diplomados universitarios, o que chamaremos diplomados universitarios, se plantea unha suba ata 535,58 mensual euros. E por ano, si pode ser. E que así engañamos o cidadán que está escoitando este programa. O comité de folga o que plantea é unha suba de 670 euros. Para o ano 2020. Ata o ano 2020, unha suba para o ano progresiva. 2020, para o 2018 cero, para o 2019 unha media de 38 euros. Bien. Sona moi distinto decir 1.000 euros a decir 38 euros. Bien. Eu estou a falar da proposta que está encima da mesa 38 euros para o ano 2019 e 38 que para provoca o 2020. o levantamento dos sindicatos da mesa. É unha proposta que está encima da mesa. No, levantámonos por 5 puntos, non por un punto solo económico. Por suposto que nós tamén queremos cartos, non nos dá vergoña decir que un dos problemas é o económico. Bueno, se me deixa rematar... Exacto, ten que rematar ela, e teño a sensación que estamos deixando atrás claramente a audiencia que non vai poder seguir. Por favor. Os xestores, a oferta de administración implicaría unha suba de 1.080 euros por ano, os tramitadores 912 e os de auxilio 816 euros ao ano, sobre o seu salario. O sea, isto é o complemento que se engade o salario
que xa teñen, evidentemente, é a súa que se propón, e que está encima da mesa e que provoca esta situación. Bueno, entrar no detalle dos números dos corpos, dos sectores e tal, me parece que vai a ser tremendo para a audiencia, moi complicado, pero eu teño a sensación de que non están tan distantes, perdón, teño a sensación de que os números non están tan lonxanos Nos pedimos cartos, pero pedimos máis cousas, volvo a repetir. Claro, pero eu teño lido, correxame se me equivoco, que había un principio de acordo no que atinxe os restantes puntos. No, mentira, totalmente, falso. Falso. Por exemplo, na discriminación das sustitucións, que é unha discriminación que ten certo punto económico tamén, nese punto non hai ningún avance. A Administración filtra que hai un avance, pero non hai ningún avance porque non hai nada por escrito. Que é discriminación das sustitucións. Eso significa... Estamos a preguntarnos, ese señor, esa señora, máis eu. Para o cidadán, para que me entenda, na Administración de Xustiza somos tres corpos, non entran os psicólogos, como antes dixo Marta, ela sabe perfectamente, tres corpos que son xestores, tramitadores e auxilios. Cando un funcionario do corpo de auxilio ou de tramitación fai unha sustitución nun corpo superior, hai unha premisa básica que di que a mesmo traballo, mesmo salario. O sea, si este sustituye a este, teñen que pagar como este. Pois eso, o único sitio onde non se fai en Galicia. As diferencias, si son de 250 euros, para que me entenda o cidadán, páganselle 30 euros. Eso acontece habitualmente ou solamente... Eso solo pasa en Galicia no ámbito da xustiza. Quero decir que como dixo, un tramitador sustitúa a un funcionario de rango superior. Eso ocurre habitualmente? Eso ocurre habitualmente, sí. Por qué? Ocurre habitualmente porque nos interesan igual esas plazas dende o punto de vista de que en Galicia, como se amortizan plazas, como non se crean plazas, etc., hai moitos funcionarios, e, por exemplo, aquí en Pontevedra, en Santiago, etc., hai funcionarios de Ourense. Si lle dan unha plaza en Ourense, aínda que lle quiten 100 euros todos os meses, vai na coller igual, porque gana en calidade de vida. Pero non quere decir que sea normal que estemos discriminados nese sentido cando en todo o país se paga mesmo traballo, mesmo salario. Non é normal. Eu creo que eso entendió calquera. Vale, con respecto de que a Xunta de Galicia paga todo o salario, é mentira, Marta, ti sábelo, veñen partidas presupuestarias para a Xunta de Galicia para pagar os funcionarios de xustiza que somos corpos nacionais. Con respecto das cantidades, bueno, a Administración empeñase en falar de cifras anuais no ano 2020. Nos estamos no ano 2018. Estamos falando de que outras comunidades autónomas teñen acordos do ano 2008, 2009, 2005, etc. Eso quere decir que levan moitos anos cobrando esas cantidades. Tamén estamos falando de que a única comunidade autónoma, a única de todo o país, que tuvo unhos descontos, este é un documento que Marta coñecerá igual que a min, que tuvo unhos descontos de entre 3.000 euros e 823,12 euros durante os últimos 4 anos foi Galicia. Supostamente o señor Feijóo pideunos un esforzo porque estábamos en crise. No ano 2012 foi un esforzo a nivel nacional para todos os funcionarios, pero no ano 2013, 14, 15 e 16, ese esforzo só se nos pideu aos funcionarios galegos. Que non estamos pedindo recuperar esas cantidades, porque sabemos que é inviable, pero estamos pedindo que nesta tabua salarial de comunidades autónomas, que son 13, non 17, neste caso, nin 19, como a veces a Xunta fai unhas contas un pouco raras para que lle cadren as súas contas, pois pedimos estar na mitad por encima da mitad. Cada día de folga, por certo, ten desconto? Sí, por suposto. Canto de unha media de entre 70 e 90 euros. Hai peto para aguantar tanto tempo? É que isto está chegando un momento... Sí, está a falar vostede de dignidade. De dignidade, e os funcionarios están dispostos, si teñen que ir a pedir para comer, pero non están dispostos a dar o brazo a torcer. Si somos de Champions, como di, é unha expresión que todos coñecemos do señor Feijóo, en termos económicos di que Galicia é de Champions League. De Champions League, en canto aos salarios, pois neste caso non teño o da delegada territorial de Marta, pero, por exemplo, teño aquí un documento que, bueno, isto está publicado oficialmente, o presidente da Xunta de Galicia, o quinto presidente con máis retribucións, o conselleiro de Xustiza, o mesmo, con as diferencias tremendas, xa digo, o director xeral de Xustiza, Juan José Martín, tamén, en cambio, os funcionarios de Xustiza temos que ser os últimos, pois non creemos que sexa o máis recomendable. Entón, bueno, non houve outra opción que chegar a esta folga indefinida para reivindicar esos 5 puntos. Vamos a chegar ata o final. A Xunta está xogando as súas cartas, que son a de divide e vencerás, a de dar cifras anuais, como agora acaba de facer Marta, que supoño que traería unhas instruccións ben claras de dar cifras anuais, para que o cidadán pense que os funcionarios de xustiza vamos sobrados e rechazamos cantidades que son, evidentemente, pois, bueno, incluso nos comparan cos parados, etc. Vamos a ver, evidentemente, que estamos mellor que un parado ou que moitos pensionistas, pero eso non quere decir
Bueno, simplemente me gustaría reiterarme un pouco na mellora que supón a oferta da administración. Evidentemente é un esforzo e non quero deixar de decir que os funcionarios de xustiza, por suposto que non merecen menos que o resto dos funcionarios, como a min ou como os meus compañeros que traballan na Xunta. Digamos que a proposta que propón a administración é unha proposta responsable, vale? Pretende non superar, responsable porque non quere incurrir nunha ilegalidade de responder á presión dos sindicatos pois facendo unha suba da que vai sair da mesma caixa da que cobran os médicos, os profesores e o resto dos funcionarios. Quero indicar que digamos a posición con esta oferta, a posición dos funcionarios de xustiza sube por encima de comunidades como Cataluña, como a Rioja e como Aragón, vale? Evoluciona nun sentido importante. Eu creo que, como decía antes Pedro, en Cataluña están negociando. Vamos en bo camiño para chegar a un acordo. E entendo que polo ben de todos deberíamos de chegar a un acordo. Non debería de ser un obstáculo. Estou persuadido de que a semana que ven están vostedes de novo negociando e chegando a un acordo, pero bueno, verémolo. Será cuestión de tempo. Os sindicatos queremos e os traballadores queremos chegar a un acordo, pero evidentemente eu se firmo un acordo como que nos propón a Xunta de Galicia, mañá non podo entrar nun xulgado porque me corren a paus. E non estou disposto a eso. Non, evidentemente, pero bueno, veremos cale a evolución do conflicto. Mentras tanto, confiemos en que sexa cedo cando se resolva. E cando eso aconteza, como imos resolver, e pregunto aos profesionais, o embudo que probablemente se estará a producir nos xuzgados, particularmente pola suspensión. Fálase, eu escoitei cifras dos sindicatos de preto de, probablemente xa máis de 3.000 actos judiciais suspendidos. A Xunta relativizaba ese dato, falaba de 1.500, preto de 2.000, sexan os que sexan, son unha chea deles, a meirán de parte ten que ser datados de novo. Como vai a ser precisamente esa cuestión procedimental para os profesionais e os cidadáns que están a sufrilo? Pois, ojalá, nos tiveramos algo que decir ou que facer en evitar eso. Non vai ser posible, non podemos desatascar o que se está atascando en todos estes días que están pasando para que se resolva o conflicto. Queremos pensar que os funcionarios pois van ser moi responsables e todo o que se vaya acumulando pois finalmente cando se retome a situación de normalidade pois eles mesmos farán un esforzo suplementario para precisamente desatascar. Ogalla que así sexa, pero bueno, neste momento a verdade é que estamos seriamente preocupados. Mais, xa estamos a falar da semana que ven, estamos a mércores, isto non se podería solucionar de mañá ou pasado, xa estamos a falar de que non vai haber outra nova reunión ata a semana que ven. Estamos preocupados, estamos seriamente preocupados por iso. Sí, que o sabe, que igual non o sabe, probablemente. Os procuradores? Yo pienso que la cosa no va a ser tan problemática, por lo menos mientras no dure tanto la huelga. Veamos, en cuanto a los juicios que se han suspendido, hay que volver a señalarlos. Por suerte o por desgracia, hay juicios que... Vamos, por suerte, hay juicios que se van suspendiendo simplemente porque desisten las partes. Eso es intercalar. La agenda la tiene el letrado, normalmente su señoría el juez, y es el que determina cuáles y cuándo se van a señalar cada juicio. Eso sí es problemático en algunos juzgados, porque llevan años para vistas y tal. Pero el tema de los escritos no me preocupa tanto, porque si es verdad que la huelga es tal como se dice que es, y si es verdad que no están trabajando, no se está produciendo papel. Esto no es un 1 de septiembre, de agosto, que siguen trabajando en agosto y recibes todo el 1 de septiembre. No, eso no va a pasar. No va a haber el día que se incorporen ese tremendo... Sí tendrán todo, porque es verdad también, y eso es así, justo antes de la huelga trabajaron como demonios. Yo recibí tanto como el 1 de agosto. El día 7, me parece que fue el día 7. O sea que no hay, si no se prolonga mucho, la cosa no va a tener mucho... Y además, si se incorporan, tendrán que ir sacando lo que tienen que ir sacando, y supongo, y además con razón tendrán,
esas jornadas para poder compensar eso y recuperar también parte de lo que hayan podido perder. Sí, pregunta para ambos los dous. Haberá medidas de choque por parte da Xunta de Galicia? Se falouse de alguna posibilidade de, non sei, de doble turno, non sei, que se pode facer para axilizar o atasco que evidentemente está a producir esta folga? O que é evidente é que ao final os funcionarios de xustiza son os que van a sair digamos escaldados, a parte dos particulares tal. A idea efectivamente se está xa vendo o que digamos o que levamos nas costas. Estamos valorando que evidentemente, bueno, pues va a haber que hacer un esforzo adicional pola parte da administración, se porán os medios que poidan ser necesarios pois para ampliar o número de salas ou de vistas que se poidan celebrar coa colaboración digamos, da Administración de Xustiza. Pero, en principio, digamos que a nosa vontade é de seguir sentados na cadeira da mesa de negociación coas digamos, ideas encima da mesa e ben claras. E seguimos insistindo e invitando de novo. Isto é un claro exemplo da actitude manipuladora da Xunta de Galicia. Marta acaba de decir que... Pega má risa, vamos a ver, acaba de decir que poñerán medios, salas, vontade, ideas... Esos son palabras, non son feitos. Nos queremos uns planes de actuación. Non vamos a firmar ningún acordo para desconvocar esta folga, que é o que quere a Administración. O sea, sí é certo, a Administración quere desconvocar a folga, pero para seguir negociando, como din eles. O sea, non con un acordo quería desconvocar e logo a ver que pasa. Bueno, non se trata de poñer ideas nin medios, trátase de poñer feitos, non palabras. Para poñer feitos, nós non vamos a firmar en ningún caso este acordo. O acordo que nos acaba de falar Marta, bueno, Marta explicounos o acordo do ano 2020 en cantidades sonais para que sone mellor hacia a ciudadanía e peor cara aos funcionarios. Non vamos a firmar ese acordo, non nos é válido nin para o ano 2018. Vale. En ningún caso vamos a firmar un acordo donde non haxa uns planes de actuación para sacar todo ese traballo pendiente a cambio de horas. Estamos dispostos a traballar para sacar todo ese traballo porque somos responsables, pero non con ideas. Vale. Eso hai que pagalo. Vamos a intentar negociar, si queredes negociar, como estás dicindo, que, bueno, ata o de agora non foi así, vamos a intentar negociar tamén a forma de sacar ese traballo mediante planes de actuación e eliminar os descontos que estamos a sufrir os traballadores da Xustiza Galega. Eso é negociar. Por certo, falaba vostede de que da sensación que ten os procuradores, por exemplo, o 1 de setembro, despois do mes de vacacións judiciais. Económicamente está a ser como é o mes de agosto precisamente para os bufetes e para os despachos de procuradores? Leín en algún medio de comunicación que, en fin, claro, a falta de actos judiciais ten unha repercusión nas minutas e ten unha repercusión, evidentemente, nos ingresos. Nótase entre os procuradores e nótase entre os abogados? Sí, a ver, evidentemente, pois, ainda estamos nunha fase curta, un período curto de tempo, pero evidentemente sí. O certo que a grande parte dos profesionais, neste caso, pois, cobramos cando o asunto remata. E o asunto non está rematado ata que temos a sentenza nas nosas mans e ya explicamos ao cliente. Neste momento non se están a notificar sentenzas, nin autos, nin dilixencias, nin providencias, ninguna comunicación prácticamente dos xulgados. Por lo tanto, pois evidentemente non rematan os asuntos e non os podemos cobrar. Si é certo que en algúns casos pois cobranse adiantos de honorarios ou provisións de fondos, pero non é precisamente na maior parte dos casos, co cual pois aínda que, insisto, neste momento pois é unha situación a que aínda lle podemos facer frente, o certo é que pois os profesionais tamén estamos preocupados por a repercusión que pode ter, evidentemente, neste sentido. Acontece o mesmo para os procuradores? Coincido plenamente con Alberto. Todavía ha pasado poquito tiempo, es una cosa que no se nota, pero bueno, se va a notar si la cosa continúa. Ajá. E os cidadáns, os clientes, están cabreados, están alporizados? Chegan queixas? Sí, claro, evidentemente sí. Eles saben como nós, grazas aos medios de comunicación, pois cal é a situación na que nos atopamos. Pero claro, a famosa frase de que hai do meu. Evidentemente, pois o cidadán que ten un asunto no xulgado, incluso en algúns casos nos que pois
antes da folga se notificou unha sentenza ou incluso se notificou pois que hai unha cantidade depositada no xulgado pois para facer un pago, pois neste caso pois o cliente pode chegar a preguntar e vale, eses cartos están aí, cando os vou recibir, teño dereito a recibilos, cando vai ser. E temos que dar unhas explicacións pois que non nos corresponde dar a nós, pero bueno, que temos que explicar que hai que ter paciencia e hai que confiar pois nas partes que están sentadas, bueno, agora mesmo non, pero que estarán a bo seguro sentadas en breve e que chegarán a unha resolución para precisamente que os cidadáns e os profesionais pois poidamos seguir pois coa nosa vida cotía neste caso. Pues agardemos que sexa así. Teño exactamente dous minutos para rematar. Así que un minuto para cada un de vos. Primeiro Marta, si queres. Marta. Bueno, pues nada, a ver, a miña conclusión debería de ser que aproveitemos bueno, as posibilidades que nos dá a negociación e a existencia de unha situación que nos están a reclamar os cidadáns para sentarnos e facer un esforzo, evidentemente polas dúas partes. Cando? Pois, como ti ben dis, eu trasladarei á Dirección Xeral esa situación que sei que xa existe. Boas palabras. Pero as palabras nunha negociación comeza con palabras, evidentemente. E esas palabras o que ten que facer é trasladarse a feitos. Hai un papel escrito, cunas cantidades, cunas cuestións enriba da mesa das que os funcionarios poderían empezar a disfrutar en canto se empezase a pechar acordos, que non hai ninguna posibilidade porque non nos sentamos na mesa, porque non hai. Esa é a miña invitación e unha chamada a responsabilidade de todos. Bien, bueno, xa digo, son boas palabras, nos queremos unha data para non sentarnos, para negociar de verdade, non a temos. Seguimos unidos os 7 sindicatos, cos 2.800 traballadores, non nos van a separar, é a súa táctica, divide e vencerás, por eso eles ofertan, por exemplo, cantidades non lineais, cando en Galicia sempre tuvemos un complemento lineal, queren dividir os traballadores, ofertan cantidades non lineais. Non nos van a dividir nin os sindicatos nin os traballadores. Estamos dispostos a chegar ata o final. No ano 1996, fai 22 anos, transferirnos as competencias de xustiza, como ben dixo antes Marta. Levamos calados 22 anos. Agora mesmo estamos así, atas narices. E estamos dispostos a chegar ata o final. Eso sí, nos queremos negociar, cando queiran, sentarémonos con eles, esperemos, xa digo, que sexa para negociar, pero non vamos a aceptar ningún caramelo como da paternidade ou da maternidade, etcétera, que Marta sabe do que falo, e creo que o tempo non me dá para explicalo. Non dá para máis, pero estou absolutamente seguro, persuadido, de que ambos os dous van a tomar un café dentro dun anaquiño aquí na cafetería do Pazo da Cultura e vai a comenzar de novo, ou a recomenzar, ou a retomar a negociación. Estou seguro que esta charlada aquí de hoxe, este debate de hoxe aquí en Contrastes, tivo un efecto, agardo, que terapéutico e de aproximación entre as partes. E os demais aguantamos como bonamente pudimos, evidentemente, esta chea de números e demais. Pedro San Juan, Alberto Lastres, moitísimas grazas aos dous, pola vosa paciencia tamén. José Nilo Fernández, Marta Mariño, moitísimas grazas. Eu quero dar as gracias e decir que se pola vosa durara 5 minutos máis, pediría tamén a división de Marta Mariño, pero bueno. Ben, perfecto. Nos ata a semana que ven aquí en Contrastes, en Canal Rías Baixas. Boas noites.